como aquí en Latinoamérica reservan espacio, pois no vuelo Jujuy-Bos Aires levamos unha hora de retraso, polo menos. Outra vez en Bos Aires, e para facer tempo hasta salir para Uruguai, por detrás do aeroporto, no que está aquí no centro, hai uns jardines bastante chulos. Acabo de preguntar e xusto os luns está todo cerrado, quitando o xardín xaponés. Entón, alá vou, o xardín xaponés. E aquí estou no ferry para Uruguai. Como primeiro destino de Uruguai, chego a Colonia del Sacramento, para ser exactos. E foi a primeira cidade de Uruguai fundada por portugueses. Pero pola súa posición así estratégica, aquí no Río da Plata, pois anduveron aí españoles e portugueses cos seus rifirrafes. De feito, hasta pasar a ser española, 100 e pico anos despois de fundarse, 7 veces foi cambiando de bando. E nada, así o casco histórico, pois son casiñas baixas, de colorines, e estou ahora mesmo na Plaza Mayor. Aquí está a iglesia, e voume a conocer un pouco a cidade, a ver que tal. En un día vese sobrao. Bueno, e esta Colonia ten moito máis para ver, pero bueno, o que queira ver máis que veña que o vexa. E quería enseñar un sitio que se chama Mercosur, que o que ten de especial é que se pides a comida para levar, fanche un 50% de desconto. E se pagas con tarjeta de débito, un 18 máis, é dicir, un 68% de desconto. Entón, se mercas a comida e a levas, pois tes un 70 casi % de desconto, comela no hostel tan tranquilo, e saleche casi máis barato que comprala no súper e cociñalo tú. Mercosur. Esta é a UTT, que é a escuela que se construiu donde donou, mira, aquí está, Centro Educativo Agrario del Rincón del Cerro, que é a finca que donou Mujica, e Mujica, esa é a garita que se sigues por ese camiño adiante chegas á súa casa. E estuve con el casi unha hora. Nada, impresionante. Aquí nos recibiron, levamos toda a mañá, vimos como traballan, o que fan. Bueno,
Impresionante. Onde sale o tour, ás 10:30 ás 3:30. Fun hasta ali, estaba eu solo, e díxame, claro, es que es moi temprano, non son las 10:20. Eu, bueno, vale. Non son las 10:30, sí. Bueno. Nada, dato curioso, aquí os buses parece ser que pides tú como eu entendo como as horas que vas a estar no autobús, entonces cobranche en función deso. Eu non entendín nada. E despois están ali as señoras que me engancharon tipo testigo de Jehová, pero non eran testigo de Jehová. Como tiña tempo, pois, eu escoiteinas. E nada, estiveronme dicindo que, claro, que Dios en la Biblia decía hagamos al hombre a nuestra imagen e semejanza. Sempre falaban plural, e fixón unha muller. Entonces que Dios que non podía estar solo, que tiña que haber tamén unha muller por aí. Entonces, unha de dúas, ou é o que eu lle entendín, ou son cristianas feministas que abogan por un dios e unha diosa. Además díxeme que estaba ahora mismito aquí en esta tierra e manifestándose, non sei. Ou que Dios que tenía unha imagen de hombre e unha imagen de mujer. Eso ainda me deixou un pouco máis desconcertado. Non sei, non o entendín moi ben, pero bueno. Debaixo da Plaza da Independencia encontrase un mausoleo de Artigas, que está aí, as súas cenizas. E a historia deste señor é moi curiosa, pero resumindo, foi un militar que liderou a batalla contra os españoles para expulsalos de aquí e intentar conseguir a independencia do Uruguai. Pero despois a súa idea era como unificar América do Sur en un gran estado tipo Estados Unidos. E aí empezou a molestar a Argentina e a moitos países, entonces pois acabaron botando de aquí e marchouse a Paraguai. Este mausoleo fíxose durante a dictadura, entonces cando chegou Mujica ao poder quixo facer aquí un parking e xeronlle, mira, estás echando un pouquiño a olla. Entón o que fixeron foi poñer por aquí pois mensajes. Viña en busca dun castelo que me aparecía no mapa, eu esperando encontrarme aí non sei o que. Pois o castelo é ese, que non sei se en algún momento foi algo ou xa o construíron así recientemente. Nada, ahora parece que hai un restaurante abaixo. Me canto menos é curioso. Postdata, pareces a Coruña ou non se parece a Coruña? Ves? Bueno, grábome porque veño da peluquería de poñerme guapo. Mira que barba máis ben retocada, nada, foi un día productivo. Ir á lavandería, ir á peluquería. Así que onte foi un día horroroso, hoxe foi un día genial. Non tanto de ver monumentos, pero, bueno, ao facer un viaxe largo sempre hai días nos que hai que facer cousas como alá, como lavar a roupa, como arreglarse, como facer compra, como eso. E agora non se me ve. Bueno, pois nada, mañá. Gustouche? Pois subscríbete. E para máis información, pásate pola descripción do vídeo. E non te perdas o próximo capítulo, donde visitaremos unha vila hippie, sen luz e sen auga.